Máis dun cento de concellos están en alerta vermella pola vaga de calor. A doxe é outra xornada tórrida, con temperaturas extremas. A esta hora xa se superaron os 34 graus en varios concellos e na cidade de Ourense agardan chegar aos 41. Ora, que tal? Moi boas tardes. Pedro Sánchez evita referirse á condena a 24 anos de cadea do que fora a súa man dereita, José Luis Ábalos. O presidente do goberno esquivou as preguntas nun acto en Madrid, aínda que aclarou no seu discurso que vai seguir gobernando. Este ejecutivo, este gobierno quiere continuar pese a todas las dificultades y a las piedras en el camino. Yo les digo que la respuesta es esta. No día a día estamos rodeados de tecnoloxía feita aquí en Galicia. Pensen, por exemplo, no Avalar para comunicarse co colexio ou na historia clínica electrónica para ver o noso estado de saúde. Hoxe as empresas de tecnoloxía galega pactaron ca Xunta seguir crecendo. Que el sector tecnológico, que todo lo que una empresa que viene a invertir de fuera esté buscando, lo encuentre en Galicia y lo encuentre con un nivel de prestaciones de primera calidad. Se vostede ten moto, bici ou patinete, atenda porque o goberno cambiou as normas. Para conducir un patinete haberá que ter mínimo 15 anos e será obrigatorio levar casco. Os condutores de motos terán que poñer luvas e calzado pechado. E se ten un taxi, o cinto ten que estar posto en todo momento. En Cangas detiveron un home por agredir presuntamente o seu tío con este machete. Fíxense, pelexaban polos cuidados que necesita a nai do detido. O tío del sufriu cortes na cabeza e nas extremidades. E nada, está todo a punto xa para a noite de San Xoán. En Riazor as parcelas xa están ocupadas desde hai horas. Tamén no sur, en Praia América e Panxón, ultiman os preparativos. A madeira xa se amorea no chan para logo prender as cacharelas. Trump e Netanyahu arderán a medianoite en San Xoán, será na praia de Bastagueiro, en Oleiros, unha cacharela que neste caso se converte en falla e que non pasará desapercibida. E gaña por goleada o consumo de sardiña esta noite. Aina a demanda, véndese entre os 8 e os 12 euros, dependendo das zonas. E nos deportes, Leo Messi acapara hoxe todos os eloxios, xa é o máximo goleador na historia dos mundiais. De todo camiño dos 39 anos que fará mañá, o arxentino volveu ser o xogador diferencial, marcando os 2 goles da Argentina ante Austria. En total, Messi leva 18 goles na Copa do Mundo. Os mapas do tempo debuxan unha nova tarde de calor abafante. Hai avisos por altas temperaturas nas 4 provincias e toda Galicia registrará hoxe máximas por riba dos 30 graus. Ourense estará por riba dos 40. Salí a la calle, era difícil respirar. Ahora mediodía o peor, pero bueno, es que tenemos piscina, triunfamos. La ropa ya se te pega el cuerpo. Playa e moita playa. Isto xa está sobrepasando os límites todos. Pois nada, a calor non dá tregua e a alerta vermella esténdese a máis dun cento de concellos, entre eles algúns onde normalmente as temperaturas son máis suaves, como é o caso de Cedeira. Ali adoitan erguerse a uns 12 graus, pero hoxe amenceron moi por riba desa temperatura e os termómetros seguen subindo. Imos en directo a Talí, Demetrio Morenza. Pois agora mesmo os termómetros están xa neses 30 graus, calor tamén aquí, abafante. Si é verdade que teñen unha brisa que fai máis levadeiro esa sensación, pero si tamén en Cedeira vai calor, xogan coa ventaxa de que teñen o mar apenas a uns metros, así que hoxe que máis que menos busca ou ben a beira do mar, das un chapuzón ou sombras como estas terrazas agora mesmo. O quedarse na casa a estas horas sigue subindo as temperaturas, agardase que nas próximas horas se podan chegar incluso ata os 32 ou 33 graus, así que continuamos unha xornada máis nesa alerta vermella que tamén chega a zonas do norte como aquí en Cedeira. Nesa situación de alerta vermella por vaga de calor hai hoxe un total de 111 concellos. Fíxense, son os do noroeste da provincia da Coruña, Valdeorras e todos aqueles da provincia de Lugo. Ademais dese aviso vermello, a Dirección Xeral de Emerxencias decretou tamén unha alerta laranxa en todos estes concellos que ven no mapa. Están afectados todos os municipios ourensáns. Laura Álvarez.
Sí, aquí en Ourense, con mínimas por riba dos 20 graus, resultou difícil conciliar o sono. Para que se fagan unha idea, no concello de Rubiá superaban os 29 graus contra as 6 da mañá. Agora o sol se aquece con forza nunha xornada na que aquí, no Miño de Ourense, pero tamén no noroeste da provincia, hai un aviso laranxa por temperaturas que poden superar os 39 graus. De feito, a máxima prevista hoxe para a cidade de Ourense é de 41 graus. Despois dunha noite en vela para moitos, nen sequera chegar ao mediodía e os termómetros xa apuntaban maneiras en Ourense. Un horror, un horror. Non se pode respirar, eu despertei ás 4 da mañán e xa non dormín toda a noite. Vanse acumulando os días nos que a calor non dá descanso. Que ya llega un momento en que se calienta tanto las casas por fuera, imagino que entra el calor de todas maneras, por más que sea fresca, llega el momento en que el calor es insoportable. E non é que en Ourense non estean afeitos, é que semella ser demasiado cedo para temperaturas que levan días roldando os 40 graus. Bebo mucha agua y me paso casi todo el día tumbada, porque no puedo con el alma, de verdad, ¿eh? ¿Me lo podéis creer? Compre, pois, buscar solucións para combater as altas temperaturas. En tendas como esta, acumúlase o traballo. A comprar aires acondicionados, ventiladores, climatizadores y bueno, nada, esta semana ha sido de colapso total. E con tanta calor, compra atender tamén as nosas mascotas. Unha mascota sí que pode chegar a por a súa vida en perigo, bueno, desgraciadamente pode chegar hasta entrar en shock e falecer. Segundo Meteo Galicia, o sur de Lugo, Valdeorras, o Miño e o noroeste de Ourense están hoxe en aviso laranxa por temperaturas que poden superar os 39 graus. A alerta vermella esténdese hoxe a Mariña Lucense, unha zona de Galicia onde as temperaturas adoitan ser suaves. A Mariña Lucense, o tradicional refuxio climático de Galicia, é tamén un forno coa previsión de acadar os 32 e 33 graus en concellos do interior da comarca como Valadouro e Mondoñedo. Horrible, isto é moito, imposible, aquí nunca pasou isto. Aquí temos un microclima, normalmente non fai nin un calor excesivo, nin un frío excesivo. O que pasa que estes días tocounos. Creo que ainda é peor aquí en Mondoñedo que é o que é na costa, porque na costa sempre corre un poquinho de brisa do mar, pero aquí nada, parece un forno isto, A alta humidade aumenta a sensación de abazo. Pues es muy sofocante, la verdad. Yo vengo de Canarias y estoy un poco acostumbrada al calor húmedo, pero sí, está intenso. Unha calor extrema que convida a refuxiarse nas casas da cidade de Pedra. A partir desta hora hai que ir para casa. Aquí menos mal que a maioría delas son de pedra. Meteste dentro e estás máis ou menos cómodo. Compre buscar a sombra e xeitos de refrescarse para combater a fogaxe. Beber moita agua, hidratarse moito e non estar ao sol. Roupa fresca, auga fría e nada, e piscina. Buscar ir algo non tan tapado, algo máis fresco e nada, traballar con ventilador. Nun San Xoán tropical, o Concello de Lugo chama a prudencia para garantir a seguridade nas 300 cacharelas que alumeran a cidade. Ben menos Canarias, todas as comunidades autónomas están hoxe en alerta por altas temperaturas que non baixarán dos 35 graus no interior de Euskadi, no Val de Liébana, en Cantabria e nas provincias de Córdoba e de Xaén o nivel é vermello por risco extremo. Unha xornada máis as temperaturas superarán os 40 graus en moitos puntos da península e as Illas Baleares. Sobre todo no norte, a calor registrada supón 10 graus por riba do que é normal nesta época do ano. Salimos a las 8 por dar un poco de vuelta porque es cuando baja la temperatura, pero es infernal. Ahora mismo estamos sin poder respirar prácticamente. Y marcaba el autobús viniendo 43, pues no te extraña a lo mejor aquí que hubiese 44 o por ahí, o 45, no lo sé. No interior de Euskadi, na comarca cántabra de Liébana e nas provincias andaluzas de Córdoba e Xaén, mantense activada a alerta vermella por calor extrema. Muchísima calor, si aquí en Jaén, pero ya estamos acostumbrados a esta temperatura, que no nos viene largo, a ver si usted me entiende. Por las noches, pues nada, tirando de aire acondicionado, con los peques y demás, y un poco una pesadilla. A determinadas horas tienes que tener cuidado porque un exceso de calor también por salud te puede meter en un problema. Noutras 10 comunidades o nivel da alerta é laranxa e amarelo en 3 máis. Só as Illas Canarias e as cidades autónomas de Ceuta e Melilla escapan desta primeira vaga de calor do verán.
E quen sofre máis ca calor? Moito ollo os maiores de 65 anos, os nenos de ata 4 e as persoas enfermas son os grupos de poboación que están máis en risco. As autoridades sanitarias repiten: hai que hidratarse, non tomar café nin alcohol, ir pola sombra, levar gorro, comer ensaladas e reducir a actividade física, entre outras medidas, todas de sentido común. Pero despois cada un combate a calor como pode. Abro por diante, por atrás, pecho as persianas, cando me dan por un lado, por outro. Ando en paño os menores, como non teño nadie na casa. Ando moita agua, abanicándome, estar ao sombra o máximo que se poida. Sufrimos todos a calor, pero hainos con máis risco, maiores de 65, nenos pequenos e os que padecen patoloxías. Son as enfermedades cardiovasculares, todos os problemas do corazón, arritmias, etc. As enfermidades pulmonares respiratorias, as persoas que teñen EPOC ou que teñen algunha dificultade respiratoria de base e tamén as persoas con enfermidade mental. Deles e dos maiores que viven sós, deberíamos estar estes días máis atentos. Se algún familiar ou algunha persoa coñecida que vive soa, é importante que a chames e que te preocupes porque estea ben. E lembren que tamén as nosas mascotas sofren coas altas temperaturas. Este Ejecutivo, este Gobierno quiere continuar pese a todas las dificultades y a las piedras en el camino. Yo les digo que la respuesta es esta. As pedras no camiño. Pedro Sánchez comparece mañá no Congreso para falar dos casos de corrupción que cercan o goberno. Testará o apoio dos socios tras coñecerse a condena a 24 anos de cárcere de quen foi a súa man dereita, José Luis Ábalos. O PP cree que o presidente só lle queda un camiño: dimitir e convocar eleccións. O PSOE acata a condena de Ábalos, pero opina. Y nos parece desproporcionado, lo podemos decir. Mais di se compara coa imposta a Víctor de Aldama, que non terá que ir ao cárcere. Ser corruptor en este país es que sale a cuenta. Como decía el otro, es que le sale a devolver. E o mesmo opina Sumar. Víctor de Aldama es un ladrón. Pro PP, estas críticas responden ao medo ante o que poida vir. Por eso les da miedo. Aldama fue el cómplice de Ábalos en todos sus chanchullos, de la misma forma que Leire es la cómplice de Cerdán en los suyos, de la misma forma que Julito Martínez es el cómplice de los chanchullos de Zapatero. Destes casos falará Pedro Sánchez no Congreso. Comparece este mércores e tentará calmar os ánimos dos socios. Este Gobierno quiere continuar pese a todas las dificultades y a las piedras en el camino. Pero Podemos cree que a situación xa é insostible. Es evidente que este Gobierno y que el presidente del Gobierno no sirven. Todo es campaña electoral. Pola contra, Bildu e o Bloque creen que a legislatura debe esgotarse a pesar da condena do exministro. El Bloque Nacionalista Galego no va a favorecer ni por activa ni por pasiva un gobierno de la derecha. O líder do PP volverá a pedirlle a Sánchez que dimita e convoque eleccións. O fillo maior de Ábalos segue mantendo que o seu pai é inocente. Tamén adianta que van recorrer ao Tribunal Constitucional e mesmo ao Tribunal de Xustiza Europeo. A familia de José Luis Ábalos recoñece o duro golpe da condena contra o exministro de Pedro Sánchez e exsecretario xeral do PSOE. Esto te para la vida y te la destroza. Lo mejor es defender su inocencia y llegar donde se tenga que llegar. O fillo de Ábalos sostén que o xuízo non tivo todas as garantías, así que adianta que o percorrido xudicial aínda non rematou. Tendrá que valorarlo con su abogado. Previamente habrá que pedir la nulidad antes de ir al Tribunal Constitucional y yo pienso que mi padre va a tener mayores garantías procesales en el Tribunal Europeo. Hai novidades no caso Leire Díez. A UCO relaciona o PNV con esta trama polo rescate da empresa Tubos Reunidos. Mesmo documenta reunións co que fora presidente dos nacionalistas vascos. Ben, o PNV recoñece os encontros, pero desmárcase da trama. Sostén a UCO que os nacionalistas xogaron un papel importante no presunto amaño do rescate da empresa Tubos Reunidos á siderúrxica vasca. Os investigadores descubriron mensaxes e reunións entre os líderes da trama Leire co que fora presidente do PNV, Antonio Ortúzar, unha delas en Ferraz con Santos Cerdán. Yo no sé si el PNV se reunió con la SEPI, pero es normal hacerlo para salvar empresas. Por lo tanto, no hablemos de la trama ni ningún delito, ni empecemos a sospechar de todo el mundo como si nos hubiera entrado una paranoia. O rescate fíxose a través da SEPI e superou os 100 millóns de euros.
O PNV non nega reunións, pero circunscríbeo a defensa dos intereses das empresas vascas. O Partido Popular pídelle explicacións aos nacionalistas e deixa esta reflexión. Las explicaciones que pueda dar el Partido Nacionalista Vasco y si su relación con el Partido Socialista es lo que está condicionando al final el que sigan apoyando a Pedro Sánchez. Nada más. A UCO calcula que Leire Díez, o expresidente da SEPI e o socio de Santos Cerdán, cobraron unha mordida de máis de 200.000 euros, comisións ilegais que recibirían a través dunha empresa pantalla. Para Podemos, o caso Leire só ten un cualificativo. Quizás una de las cosas más repugnantes que yo he visto. En paralelo, Suiz Pedraz comezou este martes os interrogatorios deste caso. Os primeiros foron 2 mandos da Garda Civil. E atención porque a Garda Civil registrou esta mañá o Concello de Soria. Investigan delitos relacionados co branqueo de capitais e organización criminal. Este concello está gobernado polo socialista Javier Antón. O Goberno fixa nos 15 anos a idade mínima para conducir patinetes eléctricos. Será obrigatorio tamén facelo con casco. O Consello de Ministros aprobou unha reforma do Regulamento Xeral de Circulación que inclúe máis protección pros ciclistas. Será en outubro, cando cambien as normas para conducir vehículos de mobilidade personal como os patinetes eléctricos. Se exige casco de protección obligatorio para conductores y además deberán utilizar un elemento reflectante de noche o cuando haya situaciones de visibilidad escasa. Además, se fija en 15 años la edad mínima para conducir un vehículo de movilidad personal y se obliga a llevar siempre encendido el alumbrado en ellos. A reforma do regulamento da circulación tamén afecta aos ciclistas dotos de maior protección. Para adiantalos, os condutores deberán reducir a lo menos 20 kilómetros respecto ao límite da vía. Además, en calzadas que tengan más de un carril por sentido, el conductor que adelanta debe cambiar completamente de carril, en lugar de simplemente dejar la separación lateral de 1,5 metros. En vías urbanas, os ciclistas deberán circular preferentemente polo centro do carril e os condutores de vehículos deberán deixar unha separación mínima de 5 metros. Sobre as motos, cando exista unha conxestión de tráfico, poderán usar o arcén dereito sen superar a velocidade de 30 km/h. Tamén se establece o uso obrigatorio de luvas de protección para condutores e pasaxeiros en vías interurbanas e o uso de calzado pechado en todo tipo de vías. O Consello de Ministros aprobou tamén a axuda á dependencia pro ano que ven, destinará 7.200 millóns de euros. El objetivo es dejar definitivamente atrás un modelo asistencialista, masificado, centrado en la construcción y la gestión de grandes residencias y hacer posible, por el contrario, un sistema personalizado, cercano, que permita que la gente continúe viviendo en sus domicilios con los soportes y las ayudas necesarias durante todo el tiempo que lo deseen. I will do everything I can as Prime Minister to steady the ship over the coming weeks and months. But I do not think it would be right for me to try to be the captain that steers our country to its next destination. Nada, acabamos de escoitar a David Cameron, dimitiu despois de que triunfara o referendo do Brexit. El apostará pola continuidade na Unión Europea, perdeu e decidiu marchar. Hoxe fanse 10 anos dunha saída que prexudicou bastante a economía británica. María Sabarís. Os partidarios do Brexit prometeron un país máis poderoso e rico, con menos inmigración e un sistema de saúde mellor. 10 anos despois, ningunha destas promesas se cumpriu. Tras a saída do mercado común, a economía británica perdeu tamaño e a libra esterlina debilitouse. O sistema de saúde segue bloqueado e a chegada de inmigrantes bateu récords. Ademais, nesta década, Reino Unido non foi quen de pechar grandes acordos comerciais internacionais. O Brexit está tamén na orixe do caos político no que leva instalado o país tras a saída da Unión Europea. 6 primeiros ministros en 10 anos e camiño do 7º tras a dimisión de Starmer. O Estreito de Hormuz está completamente aberto para embarcacións comerciais, anunciou o embaixador de Irán ante a ONU. Desta forma, dixo cumprese co establecido no acordo preliminar entre Irán e os Estados Unidos. Os dous países seguen negociando dentro do prazo que se deron de 60 días. Engadiu tamén o embaixador iraniano que este tipo de barcos, os comerciais, non terán que realizar ningún pagamento para cruzar o estreito, por lo menos mentre sigan as negociacións.
Galicia é a quinta comunidade con máis empresas tecnolóxicas de España. O sector emprega máis de 24.000 persoas, a maioría en postos de alta cualificación. Para impulsalo, aínda máis, a Xunta e as empresas alíanse nun pacto para avanzar nunha Galicia máis moderna e soberana tecnolóxicamente. A historia clínica electrónica, o sistema Valar, aplicacións para loitar contra os incendios ou xestionar lonxas son exemplos que sitúan a Galicia na vanguarda das novas tecnoloxías. Confiad en Galicia, porque tenemos la capacidad para liderar esa transformación digital, no ser el número 5. Aspiremos al 1. A Xunta renova o pacto coas tecnolóxicas asinado hai 13 anos nun momento clave. Ahora es creíble, gracias a la IA, que Galicia se pueda plantear tener la mejor administración digital de Europa. No 2013, 12 empresas sumáronse a esta alianza público-privada. Agora, 21. Alfonso Rueda destaca o seu papel para atraer investimentos de outros continentes que buscan a situación estratégica de Galicia. Eso es una enorme ventaja que creo que estamos empezando a aprovechar y todo lo que nos queda por delante. Para eso va a ser fundamental que el sector tecnológico, que todo lo que una empresa que viene a invertir de fuera esté buscando, lo encuentre en Galicia y lo encuentre con un nivel de prestaciones de primera calidad. A Xunta prevé aprobar nas próximas semanas o plan director das industrias TIC, que representan o 2,5% do PIB galego. Os 4 edís expulsados do PSOE no Concello de Santiago van concorrer ás próximas eleccións municipais cunha candidatura propia. Din que dan este paso adiante ante o que consideran unha deficiente xestión municipal e co único obxectivo de defender os intereses de Santiago. 2 anos despois de rachar a disciplina de voto no Pleno de Santiago, os 4 exconcelleiros do Partido Socialista dan un paso adiante. Presentaránse ás próximas eleccións municipais cun proxecto liderado por Mercedes Rosón. Isto vai de que Mercedes é alcaldesa. Así o quero deixar. Isto vai deso, de que Mercedes é alcaldesa, para iso iniciamos este proxecto. Os desencontros coa dirección do PSDG acabaron por expulsalos do partido. Agora presentan un proxecto que definen como progresista e libre para defender os intereses de Santiago. Nós somos máis de Santiago que de partido. Nós non temos que pedir permiso a Madrid nin agachar a cabeza ante ninguén fora do Pazo de Raxoi para defender o que é de xustiza para Santiago. Dende a Executiva dos Socialistas enmarcan esta candidatura na normalidade da política municipal. Respetamos, non, pois a opinión de cada quen de presentarse polas siglas nomenclaturas dos partidos que, por outra banda, non é nada novo. En moitos concellos de Galicia se presentan candidaturas independentes. Os socialistas inician esta fin de semana o proceso de primarias para elixir os candidatos ás alcaldías das 7 grandes cidades de Galicia. En Cangas, un home agrediu o seu tío cun machete, xa está detido, acaba de pasar a disposición xudicial, todo apunta a que a agresión se debeu a un enfrontamento polos cuidados dun familiar dos dous. Supónse que o sobriño golpeou o tío co primeiro que lle veu á man, un machete que a policía atopou con manchas de sangue dentro da súa funda. Todo ocorreu despois dunhas acusacións provocadoras, segundo contou a parella do detido, a única testemuña. Veu o irmán da nai da miña parexa a buscar a nai, que díxonos que quería levar a irmán que a estábamos matando. E nós cuidamos a ben. A nai do detido, unha muller dun 75 anos, vivía con eles de maneira temporal, recuperándose dunha operación. A conversa xa empezou mal. Non lle deberon de abrir o portal porque ela díxome saltou por riba do muro. Saltou por riba do muro e veu para dentro. Forcejearon. O forcexo empezou na horta do portal para dentro a xulgar polo regueiro de sangue que se estende ata a estrada, pero cando chegou a policía a vítima estaba no camiño con feridas na cabeza e nos brazos. Mirei aí dentro, hai sangre por aí, pero non me, oye, non... Ostras, que cousa rara, sangre por aquí. O suposto agresor pasou a disposición xudicial para aclarar que pasou nese intercambio de máis que palabras. Un veciño de Vigo negou ante o xuíz esta mañá que intentase asasinar a súa exparella. Sobre o presunto agresor xa pesan 2 condenas anteriores por homicidio. Esas agresiones que usted dice que ella mantenía, yo lo desconozco. Yo le estoy diciendo que a ella no le toque. Yo si le tocara, le digo francamente, yo haría algo más que eso. En Lugo volveron roubar en pisos. Desta vez aproveitaron que os donos marcharan de fin de semana, roubaron con calma, beberon, fumaron e levaron xoias e reloxos. Non quedou nada nos caixóns nin nos armarios. Crese que revolveron todo en busca dunha caixa forte que non había.
Sí, le robaron. Fue un sábado, al mediodía tuvo que haber sido en el momentito que salí por 1 hora y media. Non había caixa forte, pero non se foron de baleiro. Dinero e joyas lo principal. É o que buscan, e desta vez tomárono con calma, xa que mentre revolvían, beberon e fumaron. Voy a tener más cuidado, ¿eh? No tenía ni idea. Non estaban porque fora o ar de lucro, se foran da casa, eso sí que dá un pouco de medo de deixar a casa. Nalgunhas urbanizacións xa toman medidas. Unha porta destas ben de ferro, ben cerrada. Ferro, olle 2 voltas a chave, xa todos que ten. Aquí tamén pasaron varias veces a chave, pero entraron igual. O mesmo correu hai uns meses neste edificio do centro. Nesa ocasión, mesmo gravaron as ladroas no portal. De casos de xente de por aquí conocida que entraron a roubar na casa. Roubos cada vez máis frecuentes cometidos por bandas itinerantes. Agora mesmo estamos pendentes dun incendio forestal no Parque Natural das Fragas do Eume. Van queimadas 20 hectáreas de superficie no concello da Capela. O lume comezou arredor das 5:30 desta madrugada e obrigou a evacuar persoal e visitantes da contorna do mosteiro de Cabeiro. Está estabilizado, por outra parte, o incendio forestal que nas últimas horas obrigaba a cortar unha estrada local en Cospeito. Non descartan que o incendio fose intencionado, xa que se iniciou en varios focos simultáneos a un lado e outro dunha estrada provincial na parroquia de Xermar. Portugal ten ata 7 distritos en perigo máximo por incendios. Cal é a situación agora mesmo, Brais Suárez? Sí, co verán a calor chega tamén a ameaza de lume a prácticamente todo Portugal. O día comezou con 17 concellos en risco máximo de incendio en distintas zonas do país, en 7 distritos, nos de Vilarreal e Braganza ao norte, de Viseu, Guarda e Coimbra no centro, de Castelo Branco ao leste e de Faro no Algarve. Pero hai tamén outras decenas de concellos no seguinte nivel de risco moi elevado de incendio, e esta alerta continuará ata noite de mañá. No xeral, o verán comeza con forza, con alarmas tamén polas elevadas temperaturas e sobre todo cunha enorme cantidade de combustible nos montes tras as tormentas do inverno que deixaron millóns de árbores caídas no centro do país. O ministro do Interior se advertiu de que se esperan uns meses moi duros. As rebaixas clásicas de verán comezan cada vez máis cedo, hai marcas con descontos xa desde hai uns días, pero as grandes do sector textil abren hoxe a posibilidade de reservar produtos a prezo reducido. Quen estea pendente das rebaixas, fíxase agora case máis nas pantallas do móvil que nos avisos que locen os escaparates. Sí, de las rebajas y todo por online, sí, la verdad es que sí, añades cosas y luego ya se te van todo, pero sí, yo estoy pendiente, la verdad. Síganme os correos, os avisos, por ahí únicamente. Es que yo como me encanta la ropa, pues todos los días casi. As vendas en liña medran e no caso de Inditex, por exemplo, supoñen o 26% da facturación. Aí focaliza o xigante as promocións dirixidas á clientela máis moza. Na aplicación, por exemplo, abren as rebaixas 1 hora antes que na web. Na aplicación empezan hoxe, en Inditex por lo menos. Ti podes añadir ao carrito e a partir de certa hora da noite, creo que son as 8 da noite, xa podes comprar tendo o desconto aplicado. Con todo, o grosso do negocio segue a estar na tenda física, a opción mayoritaria dos consumidores á hora de mercar e tamén de fiscalizar o produto rebaixado. Son las tiendas de comercio pequeño y tiendas y paseos y entrar y salir y tocar. Eu son de todo, física e internet. Vale lo que hacen de rebajas, entonces vale la pena no perder la pieza y comprar cuando la quiero. Hai incluso quen está xa coas segundas rebaixas e despois virán outras, para que o mercado non pare. Eses son clientes de grandes plataformas chinesas como estas que ven, moita atención, porque está a piques de entrar en vigor a chamada taxa Shein. Será o 1 de xullo. E que implica? Pois, nos pedidos que se envíen dende fora da Unión Europea, como é o caso de China, haberá que pagar ata 3 euros adicionais por cada categoría de produto que merquemos. Imos ver, por exemplo, un caso. Engadimos ao carriño unha camiseta e máis un par de calcetíns. Como as camisetas e os calcetíns teñen diferente categoría a nivel arancelario, o prezo deses produtos habería que engadir 6 euros de imposto, 3 euros por cada categoría. O certo é que esta taxa xa fai que algúns repensen onde mercar.
Con esa tasa no seguiría comprando, prefiero ir y comprarlos en el almacén. Xa como que acaba co sentido que tiña comprar así barato no internet. Pues no, voy a comprar en físico ahora. Sobre todo no verán con bikinis e así, pois supongo que seguirei mercando. E adiante con iso, en plan hai que reflexionar un pouco antes de comprar. 3 da tarde na Coruña xa se vive o ambiente previo á noite máis máxica do ano, xa se empezan a ocupar as parcelas nas praias do Orzán e de Riazor. Andrea Otero. Sí, moita xente xa veu a primeira hora desta mañá, incluso tamén onte de madrugada para coller a súa parcela aquí en Riazor e tamén en Orzán, pero polo de agora aínda queda sitio. A partir das 7 da tarde van comezar a poñerse as cacharelas, vanse repartir un total de 120 toneladas de madeira e, por suposto, tamén hai sitio para as churrascadas e para as sardiñadas na vía urbana, e iso sí, había que avisar con 48 horas de antelación no Concello, e ante a gran cantidade de xente que hoxe vai estar aquí na Coruña polo San Xoán vai haber cortes de tráfico aquí polo paseo marítimo a partir das 7 da tarde nunha noite máxica na que imos ter un tempo moi tropical con máximas de 35 graus e mínimas de 20 aquí na Coruña. Xa desde pola mañá cedo os bañistas habituais confundíanse cos que xa viñeron de madrugada para facer garda e coller sitio na praia. Onte dormiron outros e agora viñemos nós ás 8 da mañá e hasta as 4. Bueno, yo vine con mi hermana a las 6 de la mañana y bueno, llegamos, no había mucha gente y nos pusimos aquí porque como viene toda mi familia, entonces preferimos Riazor que Orzán. A las 10 de la mañana, y cogimos este espacio perfecto, a las 10 de la mañana. No, ayer por la mañana. Cheguei aquí ás 8 da mañá, xa todo o mundo tiña postas as parcelas, eu non parcelo, por principios non parcelo, eu veño a usar a praia e se acabou e aguanto aquí hasta o final. Nos areais de Orzán, Riazor, San Amaro e Oza xa están fixados os 14 puntos onde se van repartir ata 120 toneladas de madeira para as fogueiras. Aliñanse os astros para que a festa sexa completa e parte de Riazor divídese en 55 parcelas para tentar que ademais sexa máis limpa, malea que esta mañá os areais xa menceron con restos dos que pasaron ali a noite. Nosotros sempre, temos as nosas bolsas de basura e sempre recollemos todo. Nosotros a última hora recogemos todo, hay contenedores además a la salida y queda todo recogido. Varios dispositivos especiais de seguridade e prevención, programas de concienciación medioambiental e de recollida de lixo ou puntos violeta contra as violencias machistas axudarán a que esta noite sexa segura. A diversión e a maxia forman parte xa do San Xoán coruñés. Estar cos amigos toda a mañá, toda a tarde na praia, comer unhas sardiñas, o momento das fogueiras é máxico, é completamente máxico. Pois iso, moita maxia e meigas fora. As praias de Nigrán tamén ultiman os detalles para a noite de San Xoán. Haberá concretamente 2 fogueiras oficiais porque o resto están prohibidas. Pero a festa seguro que está asegurada. Mar Novas. Estamos en Nigrán quentando motores para esta gran noite, a noite meiga de San Xoán, con este ambiente na megafonía, xa aquí no areal e sobre todo as dúas protagonistas da noite, que son as fogueiras, que xa están preparadas e baladas, porque aquí en Nigrán somente o Concello permite estas dúas que montan os servizos municipais e está prohibido facer lume nos areais e tamén buratos, e ata con drons van a vixiar que ninguén o faga. Tamén outra parte da festa, os chiringuitos, as atraccións, ali montadas ao fondo, e a previsión é que se superen as 60.000 persoas para vir aquí esta noite nun ambiente de seguridade garantido, con servizo de autobuses, para pasalo ben e, sobre todo, tamén disfrutar desta noite despois do lume cunha gran verbena. O Goberno galego pide máxima precaución ca celebración das cacharelas, sobre todo nas zonas rurais. Aqueles que fagan a fogueira e haxa posible combustible teñen que tomar todas as medidas de precaución e algunha máis, porque, como digo, estamos nun momento moi delicado, é importante disfrutar, pero tamén é importante previr as posibles consecuencias que teñan esas fogueiras, non? Precisamente para evitar incendios, os bombeiros teñen preparado un dispositivo especial. Nos estivemos no Parque da Coruña. Nuria Castro, en que consiste?
Son 64 bombeiros, Carlos, 6 máis que o ano pasado, os que forman parte deste dispositivo especial da noite de San Xoán. A maioría deses bombeiros estarán despregados pola contorna das distintas praias. Se ven, tamén haberá reténs especiais aquí no propio parque dispostos para poder sair en caso de emerxencia. O grupo de rescate acuático contará con 2 embarcacións e haberá tamén un servizo especial de salvamento. Os bombeiros comezarán a despregarse a partir de media tarde, forman parte dese amplo dispositivo de 600 persoas de emerxencias, todas coordinadas dende o centro de mando móvil que xa está instalado na Coiraza. E para esta noite a Garda Civil advirte vai reforzar os controis de alcohol e drogas. Haberá un dispositivo especial na Coruña, pero tamén no resto de Galicia. Con motivo das redes sociais, en moitas ocasións, o pouco tempo de estar no control, xa estamos alertados. Por eso tratamos de facer controles moito máis dinámicos e cambiando de ubicación de forma permanente. O produto estrela doxe nos mercados foi a sardiña, pagouse o kilo a entre 8 e 12 euros. Pois a verdade non o preguntei, busquei a grande calidad, non teño nin idea. Pero a como está o precio da sardiña? A grande eu a vendo a 12, xa acabei, a despois esa a 8. A non ser que as compres e as congeles, si ves aquí tens que pagar o que pidan. Hoy hai que celebrarlo bien, es el San Juan e hai que comer sardina. Foi unha mañá de moita trasfega nos mercados, os compradores xa agardaban desde ben cedo para mercar a sardiña fresca. Reyes Rego, houbo para todos. Pois neste mercado da Praza de Lugo dinos que houbo cantidade, malia que non tanta como a outros anos, en canto o prezo apenas subiu respecto a días anteriores, que estaban vendendo a 7 euros o kilo, e hoxe oscilou entre os 8 e os 12 euros en función do tamaño da peza. Iso si, as vendedoras dignos que este ano a clientela madrugou moito máis. Contra as 10 da mañá, en moitos postos desta praza de abastos xa non había sardiña, ninguén quería quedarse en ela. A mercancía que tiñamos e ahora a que nos trouxeron ahora pola mañán para ter todo listo, senón pola tarde acomodásenos pouquiño traballo. Se algo ten de especial o San Xoán é que é unha noite de xuntanzas. En aldeas, barrios, comunidades de propietarios e locais de hostalería vais a repetir a mesma escena, a veciñanza compartindo un momento máxico ao redor do lume. Atrás quedan moitas horas de traballo preparando a festa. Non todo é chegar e encher. Detrás dunha noite de San Xoán hai moito traballo previo. Neste local de Teo está previsto que se congreguen ao redor de 600 persoas e levan varios días en descanso para que a noite sexa perfecta. Neste local levamos 16 anos. Levamos a muller, empezamos primeiro ali cunha cousiña tal, pero a xente animouse, empezoulle a gustar. Entón, cada día fomos profesionalizándonos máis. Esta noite servirán polvo, churrasco e sardiñas a discreción. Vale, agora hai que botarlle o sal. Sí, claro. Aí ás 3, eu boto ás 3. Sí. Porque empezo ás 7, 4 horiñas con sal gruesa. A mañá foi un ir e vir de provedores e organizadores de eventos. Para eles estes son tamén días de moita trasfega. Xa levamos uns días que imos poñendo baños, imos poñendo vallas, piden os mostradores para poñer e dar servicio. A calor está garantida e non poden faltar xeo e bebida. As neveiras tampouco dan abasto para refriar todo. É un orgullo facer esta festa aos veciños, aos clientes da casa, pero si isto cansa moito, Son días antes, o propio día, o estrés que levas encima. Comida, bebida, cacharela, fogos artificiais e música, máis non se pode pedir. Traigo un gaiteiro, metémoslle tamén un pouquiño de un DJ para darlle un pouquiño de música tal, e un grupo de música, o grupo NAS. En unha noite tan máxica como a de San Xoán, a Televisión de Galicia ten preparada tamén unha programación moi especial para non perder detalle desta festa. Entre ritos ao redor de ervas, sardiñas e cacharelas ten lugar unha das noites máis máxicas e únicas do ano. Centos de persoas reúnense nas rúas e praias como a de Riazor, onde como a cada ano se queimará a falla. En Panxón, onde celebran ritos do máis curiosos. En Sarria, onde o prato estrela será unha gran touciñada. Ou no barrio da Piringalla en Lugo, onde as sardiñas se converten en tenreira ou espeto na 25ª edición da festa. Para atraer a boa sorte, a Televisión de Galicia cubrirá unha noite do
do máis mística desde todos estes puntos quentes. Non perda a oportunidade de deixar atrás os malos presaxios. Hoxe, a partir das 21:45 horas. Trump e Netanyahu arderán esta medianoite en San Xoán, será na praia de Bastiagueiro en Oleiros, unha cacharela que neste caso se converte en falla e que desde logo non vai pasar desapercibida. Cáritas Diocesana de Santiago atendeu en 2025 máis de 20.000 persoas. A entidade relixiosa alerta do aumento da exclusión social entre as familias galegas, agravada polo problema da vivenda. Y necesitamos que el conjunto de la sociedad se movilice de manera que en una sociedad normalizada una persona trabajadora no pueda tener dificultades para acceder a la vivienda, no haya familias que vivan permanentemente al límite de la situación económica, no haya personas que queden solas o en situación de deterioro emocional. Yo prefería da Coruña, la no. O lo dicen en gallego bien o si no en castellano, La Coruña. Yo no lo cambiaría, lo dejaría como estaba, que estaba bien. Os compañeros sempre dicimos Deportivo da Coruña, e sale así, xa me sale así dicir da Coruña. Había moito debate, pero finalmente hai un claro gañador que recibiu o 80% dos votos e é que o Depor vai cambiar de nome. Dende hoxe vai ser Real Club Deportivo da Coruña. Así o decidiron os socios do equipo que podían votar nunha consulta que era vinculante. Desde que o topónimo da cidade cambiou en 1998, o debate sobre o nome do Depor estaba aberto. Tras ratificalo esta mañá, a Xunta de Accionistas, o nome do equipo entra en vigor xa inmediatamente. Agora falta que o músico Xoel López remate a encarga do novo himno do Real Club Deportivo da Coruña. A min pareceme moi ben. Real Deportivo da Coruña. Pero yo estou en contra. Voté en contra. O fútbol debe adaptarse á toponimia que hai. Ha respondido lo que ha respondido e non hai máis que hablar. Mentre o equipo siga en primeira. Ben, pois falamos agora deses avisos por temperaturas elevadas, a peor parte xa saben en Ourense e tamén no sur da provincia de Lugo, onde as temperaturas hoxe chegarán aos 40 graus, probablemente subindo. No resto da comunidade estaremos por riba deses 30 graus, 36 por área, 34, e aí estaremos moi pendentes de cal sea esa máxima que se dea na comunidade. En todo caso, moitísima precaución por eses valores tan elevados para a época do ano e tamén por esas treboadas, porque podese dar algún episodio durante esta tarde. Falamos de todo despois dos deportes. E imos coñecer agora unha novidade en materia de robótica que nos chega dende Italia e que está inspirada nun dos animais máis curiosos que existen. Trátase deste brazo robótico semellante ao dos polvos. Esta nova tecnoloxía permite que o prototipo se oriente mediante as ventosas e tamén utilizar ese sentido do tacto para agarrar obxectos baixo a auga. Iso sí, esta pata de polvo é mellor non comela, pode estar algo dura. Con estas imaxes terminamos, que pasen unha moi boa tarde, ata mañá.